O que acontecería se a historia que voce coñece sobre a criação fose apenas a ponta do iceberg? Desde os primordios da humanidade, a narrativa da criação de Adão e Eva sempre intrigou pensadores, teólogos e curiosos. Mas e se eu te dixese que existe unha versão desa historia que poucos conhecem? Unha figura enigmática chamada Lilith, que segundo tradições antigas foi a primeira muller de Adão. Ese misterio nos leva a refletir sobre temas profundos, como obediencia, liberdade e o papel da muller na sociedade. No libro de Génesis encontramos dúas versões da criação. Na primeira, home e muller são feitos ao mesmo tempo. Na segunda, Eva é acentuada criada da costela de Adão. Esas narrativas quase contraditorias abren espazo para muitas interpretações. Algúns estudiosos acreditan que a verdadeira primeira muller não foi Eva, mas sim Lilith, que teria sido criada do mesmo barro que Adão. A situação muda quando Lilith, por não querer se submeter ao homem, decide deixar o Éden. Esa fuga cheia de simbolismo nos faz pensar sobre a busca pela autonomia e a rejeição de normas e papeis tradicionais. O alfabeto de Ben Sirá, un texto medieval, nos apresenta Lilith como unha muller que exigiu igualdade en unha relação que parecía desequilibrada. Súa determinação a levou a fugir para o Mar Vermelho, uníndose a seres espirituais rebeldes. Esa união suxere que Lilith se tornou un símbolo de insubmissão que foi extrapolado en textos posteriores e até asociada a entidades malignas. O libro de Isaías menciona unha criatura chamada Lilith, o que alimenta aínda máis esa narrativa misteriosa. Entao, porque a historia de Lilith não é acentuada lembrada nas narrativas máis populares e reverenciadas? A resposta pode estar nunha escola consciente de preservar unha versao segura da criação. Eva, que representa submissão e compaixão, acaba por substituir a figura rebelde de Lilith, que se torna un ícone do temor e da dúbida, unha ameaza á grave orden convencional. Esta transição não só revela o viés da narrativa cristã tradicional, mas tamén nos convida a refletir sobre como os papeis de género são moldados e interpretados ao longo do tempo. A figura de Lilith tratando de igualdade e súa recusa en se submeter a normas nos leva a pensar na luta humana por libre arbitrio. O desejo de se autodeterminar aínda ecoa nos días de hoxe. Quando a tradição rabínica fala que Lilith voou para longe e buscou refugio, ela se torna unha representação da busca por liberdade, unha figura que, ao sair do convivio de Adão, amplia a discussão sobre as relações de poder e autoridade. Voltando á grave mitoloxía, é acentuada interesante notar que máis de unha crenza que asocia Lilith a demonios e sedução pode ter raíces en figuras femininas da mitoloxía mesopotámica. Iso levanta questões sobre como a figura de Lilith foi moldada e adaptada ao longo das eras. No cristianismo medieval, Lilith se transformou nun demonio, sendo retratada como alguén que atacaba crianzas e homens. A crenza en amuletos para protexao contra Lilith era común, refletindo o medo que súa figura evocaba. Lilith não só se distanciou de Adão, mas tamén da presenza de Deus, buscando súa propia identidade. Súa historia se torna a trajectoria dos que desafian padroes e se afastan da tradição. A teoloxía cristã tradicional nos alerta que tal rebeliao resulta en separação do divino, mas vale lembrar que mesmo a rebeldía de Lilith traz unha reflexao sobre a parte humana na busca por compreensão e identidade. É acentuada fascinante notar como, na ausencia de Lilith, Eva emerge como un pilar da narrativa bíblica. Criada da costela de Adão, Eva simboliza a alianza e armonía, un reflexo do propósito divino. Enquanto Lilith representa a liberdade derradeira, Eva encarna a nova posibilidade de vida, a mae de todos os viventes. Contudo, a falta de Lilith nas historias sagradas suxere un apagamento intencional, onde a protexao da orden social deseja evitar a subversao que súas ações poderían provocar. Aínda así, o legado de Lilith persiste. Seu nome e súas ações reverberan nas sombras, instigando discussões sobre obediencia, liberdade e aceitação dos propios desejos. Esa figura nos remete a unha importante reflexao sobre a soberanía de Deus en nosas vidas e a natureza de nosas escolas. Ao nos depararmos con Lilith e súas decisões, somos compelidos a considerar cual é acentuada a maior liberdade, a liberdade de se rebelar ou a liberdade e paz que vén como a submisao a algo maior do que nós mesmos. Se voce algunha vez se sentiu isolado da presenza divina, saiba que Deus sempre recebe voce de volta. A historia de Lilith é acentuada unha alerta e unha inspiración. Rebelarse contra o que é acentuada expectado pode ter un custo, mas a verdadeira liberdade reside en reconecer súa vontade. Reflita sobre iso e busque a verdadeira paz que se encontra na aceitação de súa graza. O que esa reflexao sobre Lilith te fez repensar, compartile seus pensamentos abaixo.